Bo día a todos e a todas. Da comezo esta sesión de pleno extraordinario do 3 de xullo. Punto número 1, ratificación do punto número 1, proposta aprobación proxecto melloras de sonamento en Cabanas e Pontedeume, fase 2, tanque de retención e impulsación, Cabanas. Temos que votar a impulsión do orde do día. Algunha intervención? Ninguna. Realizamos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Bueno. Viste a votación de... Ai, non, vale. Se me olvidou. Vale. Informa a secretaria. Bueno, pues eso, é unha parte da tramitación deste punto, desta obra de mellora de saneamento entre Cabanas e Pontedeume. En este caso levamos a fase 2. Bueno, é unha tramitación que nos exixe a Augas de Galicia e bueno, en eso estamos. Alguna intervención? Señora Arias. Hola, buenos días. Bueno, pues simplemente, bueno, evidentemente no nos vamos a oponer, faltaría más. Simplemente mencionar que esto quedó prácticamente hecho desde nuestro gobierno. Estaba prácticamente todo listo, es decir, y casi dejan ustedes perder este dinero. Si nos pueden explicar a qué se debe, porque llegan muy al límite y con la insistencia de la Xunta teniendo que estar detrás de ustedes para esta tramitación, cuando prácticamente estaba todo hecho. Si pueden explicar. Sí, señora Arias. Aquí hubo unha variación importante no proxecto que a eliminación da parte de entre Cabanas e Pontedeume. Eso conlevou a modificación do procedimento, a rotura, como xa explicamos no pleno, creo recordar, de decembro, a rotura do convenio que teníamos entre Augas de Galicia, Pontedeume e Cabanas, e a realización dun novo convenio entre Augas de Galicia e Cabanas. Eso conlevou pues, unha pequena demora, logo veu o COVID e tamén houve demora, pero bueno, sempre estivemos traballando cos prazos que nos iba marcando Augas de Galicia, cos técnicos de Augas de Galicia, e bueno, de momento nunca houve ningún problema. Aparte da parte política, que sí que estevo facendo máis campaña que outra cosa, pero os técnicos nos estivemos traballando cos técnicos de Augas de Galicia e son os tempos que nos foron marcando eles. Segunda ronda de intervencións, señor Sardiña. Perdón, pois disculpe. Intervención. É igual, total. Non o vin, teño que perdonar, pero non vin a man. Vale, pois levantei. Pero non pasa nada, xa a segunda intervención non pasa nada. Neste caso, pois non entendemos, é dicir, un proxecto que está dende o ano 2019, por lo menos encarreirado, polo que acabamos ver na documentación, claramente, e non entendemos como, pois, nun ano se fixe tan pouco. A ver, o COVID foron, pois, 3 meses, non? Tampouco é que paralizasen absolutamente todo o proceso. Podemos decir que en xaneiro, pois, o febreiro xa teria que estar isto tamén medianamente resolto, ou incluso durante o ano 2019. Que poido haber problemas en canto a autorizacións polo problema de Renfe, bueno, e da Ría e todo isto, vale, pero hai que adoptar medidas inmediatamente. Aquí estánse pedindo certificacións, aquí estánse pedindo unha serie de cuestións que tamén dependen do Concello, que non vemos tampouco cal é o problema, non? É que se hai que outra vez pois tramitar autorizacións e todo iso, pois habería que facelo xa desde o primeiro día que se exixiron, non agardar a un ano despois. Nos estamos de acordo con que o saneamento da ría é prioritario e que os problemas que hai en Cabanas en canto ás verteduras non nos cansaremos de denunciaras, é dicir, que están aí, pero entendemos que hai que ter un pouco máis de dedicación con estes asuntos, non a vemos. Nese sentido, pois, o noso voto vai ser favorable porque vemos que é unha obra fundamental e nada máis, como xa fixemos con anterioridade, pero o goberno evidentemente ten que asumir as súas responsabilidades. Moitas gracias, señor Sardiña. Segunda intervención, señor Arias.
Bueno, señor Ladra, comprenderá que no nos sirve el tema del COVID porque efectivamente entendemos que han tenido tiempo de sobra, independientemente de los tiempos que marque Augas de Galicia. Por lo demás, la realidad es que llegan ustedes muy justos con este tema, a pesar de que la propia Xunta de Galicia ha tenido que estar detrás de ustedes, no una, sino en varias ocasiones, muy justos con este tema y, en cambio, otros temas sí se han dejado perder. Pero bueno, ya llegaremos a eso cuando toque, porque otras subvenciones sí se han perdido. Desde la Xunta de Galicia lo que nos preguntan al Grupo Popular es ¿pero esto qué es? ¿Inexperiencia? ¿Ineficacia? ¿Ignorancia? ¿Falta de gestión? Digo, pues de momento no lo sabemos, pero ya nos lo irán explicando con el pasar de los meses. Moitas gracias, señora Arias. Tamén dicir que hubo que poñer a exposición pública parte deste proxecto que non estaba feito do anterior goberno. Eso tamén conlevou un retraso importante nos plazos. Obviamente, as exposicións públicas conlevan un tempo que hubo que agardar para levar a cabo certas aprobacións definitivas. Pero, bueno, estamos en tempo, estamos traballando con Augas de Galicia, lo volvo a repetir, cos tempos que tamén nos van marcando eles, e non deixades por ninguna parte. Señor Sardiña, quere intervir? Señor Varela. Sí, unha puntualización. Eu entendo que Partido Popular e outras marcas estén en campaña electoral e que se poida dicir todo alegremente, pero hai que ser un pouco serios e non faltar a verdade. Aquí en ningún momento hubo risco de que se perdera de facer isto. Iso hai que poñelo sobre a mesa e, como ben dixo o alcalde, os tempos foron marcados por outras administracións, en casi todos os casos. Moitas gracias. Pues realicemos a votación deste punto do día. Votos a favor? Todos, unanimidade. Pasamos a punto número 2. Vamos a ratificación do punto da orde do día. Ratificación, solicitude de participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras de servicio de competencia municipal Plan Único Concellos Postplus adicional 2/2009 da Deputación da Coruña. Informa a secretaria. Moitas gracias. Realicemos a votación da inclusión se queren algún intervir para a ratificación do punto do día. Pois, realicemos a votación. Votos a favor? Todos. Bueno, pois, como xa informou a secretaria, neste punto, trase unha obra aproveitando que entregou a Deputación a este Concello de 86.027,37 euros, onde vamos a solucionar un problema importante de vertidos incontrolados de saneamento, non? Donde hai varias vivendas e negocios vertendo ao río do Penso de maneira incontrolada. Desta maneira tamén se quere canalizar, sustituir parte da canalización dese mismo río, dado que está dañada, e tamén aproveitando o levantamento de beirarrúas e outras obras, vai ser dar accesibilidade peonil entre a rúa do Areal e a travesía do Areal. Realizamos a primeira turno de intervencións. Señora Arias. Bueno, pois unha vez máis chegamos moi xustos. Non sei se o señor Varela tamén ten algo que excusar con respecto a isto. En calquera caso, igual que está o Partido Popular en campaña política, o están os demais. Eu vin no debate electoral tanto o señor Feijóo como a Ana Pontón. Os vin os dous.
É dicir, en calquera caso, a xestión do Concello, neste momento está o marxe da campaña electoral. A realidade é que chegan moi xustos os prazos. En algún caso, sobrepasaron esos prazos, repito, e deixaron perder algunha subvención. E repito, chegaremos a iso cando teñamos que chegar, pero non ten absolutamente nada que ver coa campaña política, ten que ver coa súa ineficacia para xestir os tempos, nin máis nin menos. É dicir, se deixan todo para o último minuto, pois non pretendan excusalo. Digan, pois sí, efectivamente, chegamos moi xustos, por isto e por isto. E sería, pois, moito mellor para todos. En calquera caso, se nos poden aclarar, por favor, en que situación quedan tanto o Hotel Sarga como as viviendas do redor, por favor. Señor Sardiña. Sí. Moi ben. En relación a este asunto, como no anterior, pois vámonos referir a temas municipais. Aquí hai varios partidos políticos que están en campaña. Evidentemente, é a súa decisión. Nos seguimos en campaña, pero polos veciños, non polos temas que os atañen a vostedes nunha campaña, ademais, que están desenvolvendo nunha pandemia, con rebrotes importantes en certas partes de Galicia, aquí ninguén para a campaña. Polo que se ve, pois non seguirán ata que nos leven outro novo desastre, non? Pero, bueno, iso xa é a responsabilidade dos partidos políticos que están nese tipo de movidas. Temos clara unha cuestión en relación a este asunto. O primeiro que deberían de facer é resolver o problema do propio río, a saída ao mar do río do Penso. Parecenos ben que eliminen vertedoras de saneamento, pero igual o que teña que mirar o Concello é que conexións ten con ese río antes, propias do Concello, para evitar que siga vertendo a ría de Ares e contaminando os bancos marisqueiros. Iso que tiñan que ter feito. Non o traen. Traen aquí, pois, vale, parecenos ben que solucionen o problema das vertedoras de algunhas edificacións que están nesa zona, que son menores en relación aos problemas que pode ter o Concello. Entón, cando nos aclaran realmente cal é o plano do saneamento nesa zona, pois gustaríanos que facer un estudo con vostedes a ver que solucións podemos atopar para darlle saída a ese río dunha maneira que non se haya contaminado e tamén a continuación tamén planificar como hai que facer ben o saneamento aí. Porque cunhas obras e con outras nos estamos vendo que se está complicando e non temos claro que isto vai a ser unha solución definitiva. Por lo tanto, parches non. Poñámonos a traballar se queren. Convidos a que o fagan. Bueno, como vostedes están en campaña, pois sigan acoparando votos. Nada máis. Moitas gracias, señor Sardiña. En primer lugar, a situación das vivendas alrededor do Sarga quedan todas conectadas a un colector que se vai instalar ao frente nesa zona da Vila Rúa. Van ter todas conexión ao saneamento. De acordo? Despois, efectivamente, señor Sardiña, hai vertiduras incontroladas en esa zona. Bueno, pois, falando cos técnicos municipais, falando con Viacua, esta foi a solución inicial que se nos deu. Obviamente, no futuro vai ver que realizar máis traballos de saneamento en esa zona, pero o fundamental para controlar os verquidos maioritarios desa zona quedan solucionados con este proxecto. De acordo? Quedarán flecos, efectivamente, para un futuro, pero maioritariamente quedan resoltos todos, quitando algún caso puntual, de acordo? Que se irán solucionando co paso do tempo. En principio, bueno, solventadas as dudas, segundo turno de señor Varela. Bueno, por alusión ao tema da campaña, alégrame que vira o debate e que vira, como a señora Pontón, pois é a día de hoxe pois a principal contrincante, o señor Feijóo. Non vou entrar a valorar as palabras de quen se presenta cada vez por un partido diferente, porque non sabemos por quen fai campaña permanente. En calquera caso, con respecto a este proxecto, si chegou tarde por vostedes, señores do Partido Popular, que lembramos que os problemas que se solucionan con este proxecto non son cousa dun ano, levan moitos anos, décadas incluso.
Entón, polo tanto, ponse solución a un problema grave de saneamento e ao tempo se mellora a humanización nunha das zonas principais do Concello. Polo tanto, é un proxecto que é necesario, que é unha gran idea como está plantexado e como vai ser executado. Polo tanto, nós desde o BNG apoiarémoslo, lóxicamente. Muchas gracias, señor Arias. Bueno, señor Varela, insiste vostede en poñer a Xunta hoxe sobre a mesa, eu xa non vou entrar nese tema, de verdade. Cando toque falar da Xunta, falaremos da Xunta. Agora mesmo toca falar do Concello. Me está dicindo que chegaron xustos porque isto é un problema de décadas que xa arrastra desde a xestión do Partido Popular. Por eso chegan xustos os plazos. Bueno, señor Varela, seamos serios. E con respecto a falar de que quedan algúns flecos soltos, home, a min falar de que quedan algúns flecos soltos me parece un pouco ofensivo. Si que é verdade que é un comezo bo, non nos imos opoñer, evidentemente, pero queda bastante máis que flecos soltos que resolver, señor Ladra, bastante máis que flecos soltos. De acordo. Señor Sardiña. Sí, quería dicir en relación ao problema que evidentemente o gran fleco solto que queda é o río. Xa o dixen ao comezo da miña intervención e vostedes non se referiron a ela, prefiren andar en campaña ou seguir en campaña e facer ilusións veladas porque non son capaces ni siquiera de dar a cara. É lóxico que haxa patriotas de siglas, pero despois o que son é desertores das ideas, ni máis ni menos. Como tales desertores, pois, é o que se acaba vendo finalmente cando se di unha cousa hai 4 anos e actualmente pois está facendo outra, non? Non con un asunto, senón con moitos. Aquí o importante pois non é iso, non é ter unha fidelidade ao que se di e comprometerse a cumprilo. Ese é o gran problema. Entón, bueno, pois, o mellor, aí poden buscar as principais causas de que a xente cada vez confía menos en vostedes. Nada máis. Moitas gracias, señor Sardiña. Señor Arias, se sabían de tantos flecos que había nesa zona e sabían a problemática que había nesa zona, creo recordar que estiveron gobernando 12 anos e non fixeron nada por esa zona. Tarde, bueno, que se chegou ao último día do día de presentación, sí. Bueno, é un proxecto moi grande, moi complexo, onde se tivo que falar con moita xente, chegar a moitos acordos con moita xente para poder facelo o mellor posible. E aquí está o proxecto, é dicir, que se presenta o último día. Bueno, se presentou o último día como se pudo haber presentado o día anterior. Eso é o de menos, se presentou en plazo, como está estipulado nas bases de presentación e xa está. Non hai máis, de acordo? Outros chegaron tarde porque estiveron 12 anos e non fixeron nada por esa zona. É por esos problemas. Pero bueno, realizamos a votación deste punto. Votos a favor? Por unanimidade. Pois dáse por cerrado este pleno do día de hoxe. Moitas gracias e bo día.